Tallán Gaspar nace no Río de Xaneiro en 1992. Ela é xornalista, doutoranda en Ciencia da Literatura pola Universidade Federal do Río de Xaneiro, onde imparte aulas de cultura, lingua e literatura galegas. O seu vínculo co galego ven desde a súa mocidade. Visitou o noso país en diversas ocasións e mesmo ten unha novela ambientada en Compostela, Nosa Concha de Retallos. Quedamos con Tallán Gaspar na Facultade de Filosofía e falamos con ela sobre o seu vínculo coa nosa lingua, a nosa cultura e os camiños que abre a lusofonía. Coñecín o galego con 14 anos no instituto, ali para empezarmos a falar de literatura brasileira e empezamos pola literatura portuguesa. E xusto o primeiro texto que había neste libro, que me acordo perfectamente, incluso as cores da página, todo, tiña unha cantiga de Bernardo de Bonaval, a dona que home teño por señor. Entón, lín este texto cos colegas da clase e pensei, que maravilla, que moi bonito. E memoriceino e cheguei a casa e empecé a lelo, no, aos meus pais, a minha irmá. E en algún momento, non sei, que decateime de que quería estudar iso. A literatura medieval foi como a porta de entrada, non? Porque pensaba que estudar iso para o resto da vida non pasou. Penso que hai moitas cousas que son bonitas, por exemplo, este tema da resistencia identitaria, isto sí que é unha cousa que para mí é moi bonita da literatura, pero cousas tamén persoais. Por exemplo, cando empezaba os estudos do máster, mi irmá estaba indo vivir en Irlanda, entón achegueime a literatura de Cabanillas, porque pareceme moi bonito que tiveramos tamén mi irmá máis eu, un destino que tamén eran irmáns, non? Galicia e Irlanda. E agora tamén traballo con a literatura en que investiga ou de alguna forma pensa nesta imaxe nacional de Galicia. Entón, interésame ata que punto o que escribimos tamén di sobre nós, non? A verdade é que dentro dos círculos así académicos o asunto que está empezando a ser moi debatido. Antes non, pero se non estás nestes círculos sociais así de persoas máis cultas, a verdade é que case non se coñece o galego, nin Galicia, además. E sendo unha profesora de portugués, pareceme raro que case non falemos de galego e de Galicia nas clases, non? Entón, a verdade é que estamos empezando. E o que pasa cos brasileiros, sobre todo estes que se encontro co galego así por casualidade na internet ou que sexa, que parece que estamos descubrindo o santo graal. Mira, unha lingua que parece coa nosa e despois cando volvemos atrás nos estudos de lingua percebemos esta orixe común e entendemos moito, non? Por exemplo, en Brasil hai algunhas formas do portugués que podemos explicalas dende o galego. Sentémonos moi así atraídos polas diferenzas. E este é o camiño para atoparmos tamén as semellanzas, non? E ali atopamos moitas, sobre todo na cultura, o San Xoán, que é unha cousa moi parecida que temos ali en Brasil, aínda que un pouco caricata, moi folclórica, e tamén as vozas regueifas, que ali temos os repentes. Vir aquí foi grazas a este centro, non? Entón a importancia dos lectorados, porque a Xunta fai unha campaña sempre cara aos emigrantes, pero teño un alumno que é fillo ou neto de galego por semestre, os outros 25 son brasileiros, sabes? Estamos desasistidos desas axudas, destes programas, pero ao final somos nós que levamos a cabo, que todo o que aprendín foi grazas a este lectorado, non? E tiñamos ali unha diversidade de profes, non? Porque o primeiro profesor que tiven eu era neofalante. A segunda, de lira, da cosa da morte, falaba con unha geada impresionante, así moi bonita,
e que daquela sabíamos algo non de dialectoloxía, pero ver todos os días na clase como falaba co Geade, co Seseu e estas palabras. Hai 10 anos eu era alumna e levo 5 anos como profe. E tamén cando chego para o primeiro día de clase digo isto ao alumnado é que os ollos brillan. É que isto para vostedes o galego non leva a ningunha parte. Para min todo ao revés, non? Levoume a tantos sitios porque ademais vais aos congresos de galego. Eu, por exemplo, xa fui a congresos en Madrid, en Varsovia, en Braga, todo polo galego. Para vos o galego é unha cousa que pecha portas, non? E para nós é todo en contra, non? É unha cousa que abre o mundo, porque se somos falantes de portugués, estamos para nós é un pouco máis fácil aprender o galego ou incluso falar o portugués aquí e ser entendido perfectamente, non? Entón penso que nos abren portas para estudar a literatura galega ou a literatura, a cultura, o que sexa, o que queiramos, pero tendo en vista que temos como un irmán xemelgo. Penso que xa temos a ponte, pero poucos aínda tentan cruzala, non? Está ali feita, pero hai moito que camiñar. Eran a mesma lingua, pero agora estamos diante de evolucións distintas desta mesma lingua. E hai vantaxes e desvantaxes de pensar que son a mesma lingua. E penso que a maior desvantaxe é non estudar debidamente o portugués, porque hai cousas que sí que son diferentes e non hai que ignoralas, claro, pero penso que é un tema que hai que ser debatido, porque por moito tempo a vosa lusofonía estaba cara a Portugal. E agora penso que tedes en conta que tamén tedes un espazo en Brasil e que é un espazo moi grande e que hai interese e que hai moito que facer ali. Entón penso que é un debate que por primeira vez sentome cómoda tamén a participar como brasileira. Hai que finalmente tomar como pose desta lusofonía, non, que pertence a todos nós, os brasileiros, portugueses e galegos neste debate. E ademais falar máis en Brasil sobre isto. Este é un proxecto que temos tamén ali co noso centro. Sobre todo consumir materiais, porque vexo todas as veces que veño aquí que case non tedes libros en portugués de Brasil, por exemplo, e estamos publicando libros moi interesantes, moi diferentes da vosa literatura que podería estades non disfrutando, pero non podedes polo tema da ortografía. E ademais tamén estes intercambios de investigadores, penso que enriquecería moitísimo tamén este debate, ter máis latinoamericanos aquí, porque non, e sobre todo os brasileiros que ten este interese, porque nós xa consumimos o voso conteúdo, pero penso que o camiño contrario aínda non está feito, non? Por exemplo, nas redes, no TikTok, porque penso que o galego no TikTok é brutal, é brutal. E teño esta aplicación justamente para consumir conteúdo en galego. E penso que hai moitísimos brasileiros consumindo e flipando todas as veces que ven un conteúdo en galego e din, ai, que podo entender, entendo case 100%, pero non conseguen como aprofundizar o que está ali, porque aínda encontramos estes entraves, estes obstáculos, non? Polo tema da ortografía. Pois as primeiras veces que vin polo programa, non, para facer os niveis intermediarios e o superior. E tive profesoras que eu coñecía dos artigos e dos libros que vi en Brasil. Entón para min foi moi gratificante estar co esta xente que admiraba tanto dende o outro lado do Atlántico. E despois penso que tamén foi importante porque tínhamos aquí case 60 persoas, que non me acordo de cantas nacionalidades diferentes, pero seguimos en contacto e temos o galego como a nosa lingua de afecto. Entón, por exemplo, fui a Polonia 2 veces, en todas as veces quedei con a rapaza que coñecín aquí nos cursos falando en galego.
Incluso cando viaxábamos a outros países, por exemplo, en Italia, falábamos en galego. Entón levábamos o galego tamén a todas as partes, que non quedaba pechado neste círculo das clases, era o galego nas rúas, nas redes tamén, porque nos escribíamos en galego sempre. Cando volvín ao Brasil, tiña moitas ganas de non perder os vínculos co Galicia. Daquela tiña un profesor ali que estaba de lector de galego que se chamaba Denis Vicente e preguntoume por que non escribes como un par de textos falando sobre a túa experiencia en Galicia ou que máis te gustou, cousas así. E empecé a escribilo, para min que non tiña ningunha intención de publicalo despois, pero empecé a escribir como un exercicio de memoria e tamén de homenaxe, non? A novela, publicamos moitísimos anos despois porque empecé a escribina en 2015 e despois remateina na Obradoiro en 2016, cando volvín para os cursos, non? Acórdome que remateina ás 2 da mañá no Obradoiro coas campanas, non, tocando, soando, e era moi bonito porque era como o fin dun ciclo, non? Esta novela non é persoal, sí, porque estiven ali co estes personaxes, pero está un pouco baseada nunha autoficción, porque pensaba que era moi interesante Santiago ser unha cidade tan galega, non? Pero tamén tan feita polos peregrinos, polos turistas, e pensaba xusto nesta metáfora dos retalhos, non? Porque hai moitas historias que están aquí, pero están de paso, e era unha forma de, de ter Galicia comigo tamén, pero ao final publicou a novela aquí e penso que está na súa casa, non? Xa que non podo eu estar aquí, está a novela e a historia tamén, non? 10 anos despois non me sinto máis como esta rapaza que veu sin saber moi ben por qué, cada vez teño máis claro por que ven todas as veces e que síntome un pouco aquí en casa, non? Desta vez vin quedar case 2 meses, xa levaba moito tempo sin quedar tanto, non? Aquí, antes de vir pensaba, que moito tempo, penso que me equivoquei e que non debería estar tanto. Pero agora que case remato a mi estadía, penso que ningún tempo é suficiente. Que, non sei, que son completamente enamorada de Galicia, ademais de Santiago, porque sinto que é un pouco a miña cidade, non? E toda a xente me pregunta, pero ti xa és un pouco galega, non? Este ano tive a oportunidade de ver a cabalgada dos Reis, que nunca tiña visto, e impartía clases cando falábamos das celebracións de Galicia, sempre poñía un vídeo, non, desta festividade, e ver en persoa que fixome moita ilusión. Entón, a verdade é que quería ver estas cousas que lín nos libros, o que ainda faríame moito máis ilusión que estar nestas festividades, ou pasar máis tempo en Galicia, sería tracer o meu alumnado do instituto. Isto sí. Porque o outro día subí unha foto aquí e dixen a unha alumna que está namoradísima de Galicia, mira onde estou, e díxome, pois aproveita, profe, apúntate a todas as clases de baile, pandereta para que traigas cousas novas para nós, pero hoxe estás ti, mañá son eu. Son persoas que non tiveron moitas oportunidades para viaxar e saber que elixen como primeira viaxe internacional. Digo internacional, pero seguro que tampouco saíron de Río de Xaneiro, pero elixen como primeira viaxe Galicia, mola moito, non? Chega un momento que son un pouco autónomos, non? Que remata a clase, cando vexo está no Instagram consumindo conteúdos en galego e que saben moito, ás veces máis que a min, non? Despois intercambiamos estes coñecementos, estas cousas que consumimos tamén, e non sei, pareceme moi bonito, e tiña moitas ganas dun día poder tracerlos comigo, non?
que fora eu a persoa que estivese con eles tamén para falar, mira, naquel día que lemos o texto da Rosalía, pois agora imos ao Padrón, agora imos ao Panteón dos Galegos Ilustres.